nestas jornadas. Podo comezar por explicarvos un pouco que, bueno, primeiro por presentarvos. Está aquí Santiago Nieto, o programador do Concello de Outes. Está Pilar Otero, concelleira de Cultura de Ribadeo. Tamén Olga Mojón, do Teatro Municipal de Ourense. E Diego García, non? Dende o Concello de Oleiros, da parte de Cultura. Cara a unha escena plural foi unha iniciativa, non? Que no marco da Galicia Escena Pro de 2019, con un convite de Escena Galega a comisariar, digamos, unha pequena mesa en relación á danza na que era a Feira Galega das Industrias Culturais, non? Que se ven chamando Galicia Escena Pro dende fai uns anos. Sabel eu deseñamos como un pouco este espazo de debate en relación á circulación da danza, non? O que estivemos falando na mesa anterior. É dicir, como abordar pois esa carencia da que estábamos comentando antes, da pouca presencia da danza nos teatros, non? Do noso país. A partir desa experiencia, un pouco desa primeira mesa, Sabel e eu puidemos desenvolver, digamos, un proxecto piloto en 2020, nese 2020, non? Porque estábamos así como nun primeiro momento a finais de 2019, evidentemente deseñando un proxecto e convencendo un pouco a estes teatros nunha expectativa de normalidade, non? De poder encontrarnos coa xente, coas comunidades e facer un exercicio de mediación. Para unha escena plural é un pouco isto, non? O sea, un exercicio de mediación, de un proxecto que ven un pouco a axudar ou a facer de ponte cos teatros e coa esa público, non? Que moitas veces parece que o telón de Aquiles da non presencia da danza no país, non? Que ven dicindo que non hai público, que non veñen, entón deixamos xa de programala, non? Bueno, eso non pode ser, xa estábamos falando antes, porque non este teatro que intenta pois poñer pois esa mediación, non? De bueno, pois axudar un pouco tanto na propia curadoría, é dicir, na selección de pezas que poidan formar parte, ata a relación cos públicos que se poida dar nas distintas contextos de acollida, non? Pois un pouco identificando cales son as potencias de cada lugar, non? Estou pensando agora no Leiros, non? Que ten unha escola municipal de danza, non? Pero ou en Ribadeo, que tamén traballa coa danza, digamos, na pedagogía, non? É dicir, identificando un pouco cada lugar e a partir de aí activando pois accións expandidas no sentido de dende coloquios despois das funcións a coñecidas por todos, non? Ata outro tipo de iniciativas como máis de textos, por exemplo, que foi o que fixemos. No cambio da pandemia non pudimos levar a cabo o soñado, é dicir, o esperado por todas que poderíamos facer e tivemos un pouco que readaptar o proxecto, non? Entón, sí que facemos como moito traballo, por exemplo, contextual, no sentido de textos, que publicamos moitos, xa van 16. Aquí hoxe vos deron isto, un pouco o que puidemos facer dende 2019 ata ahora, é dicir, invitar a moita xente a falar de danza, da presencia de danza, están aquí. E tamén pois distintos como actividades que puidemos facer este ano, non? Sin que chegamos a facer algún obradoiro en Ribadeo, por exemplo, e algunhas outras cousas. Total, que neste ánimo, así que nesta, digamos, peregrinaxe que fixemos a Bela eu por distintas teatros un pouco do país, conseguimos convencer, así dunha maneira así, ou entrar, digamos, en diálogo con 6 teatros, non? 4 están aquí, hoxe tamén terían que estar con nós os 2 que quedan, pero tiveron que, por motivos persoais e profesionais, cancelar a súa presencia aquí no último momento. Estou falando de Miguel Alfaya dende Tui e de Jonathan Miranda de Cariño, que tamén forman parte da rede, pero que hoxe non poden estar aquí. É un pouco a relación ao que falábamos nesas primeiras conversas, tamén dicídeme, non? Se foi así. Era un pouco que moitos de vos, ou algúns, pois a danza sí que a veces as programades, outros xa tiraran a toalla un pouco coa danza, e como recuperar un pouco esa presencia, non? O sea, non pedindo axuda, pero sí identificando que non se estaba, digamos, programando ou facendo todo o que se podía facer, non? E que este proxecto podía, pois, axudar, non? A que a presencia da danza fose un pouco máis digna. Entón, é un pouco comenzar un pouco a mesa identificando o sea, cal foi, digamos, nos últimos anos a relación dos vosos espazos e dos vosos concellos, depende,
coa danza nos últimos anos, non? Se nos podedes dicir como foi esa relación ou que carencias notades que pasaron nos últimos anos cos públicos ou coas compañías mesmos, ou un pouco para poder retratar así de onde vimos, non, en cada un dos vosos casos. Calquera pode empezar, o que prefira. Entón, creo que vou coller a dianteira. Pois días a todas e a todos. Grazas polo convite ás organizadoras. En Ribadeo, eu creo que partimos, bueno, primeiro, antes de nada, non sei se son a única que representante, digamos, non, sí, pois son o demo, logo, eu. Ás veces non tandemos, non? E ás veces, pois sí, con moitas carencias, porque ás veces pois, chegamos a eses cargos, pois, sinceramente, moitas veces sen coñecementos, non só de danza, senón de moitas outras artes escénicas. Falo un pouco así en xeral, non de min en particular, pero así en xeral. E logo, depende de cada concello, cada un funciona unha maneira diferente, non? Cada concello é un mundo, cada forma de entender tamén a programación é un mundo. No noso concello, eu, bueno, vou falar da miña experiencia porque é da que podo falar, non? Eu non proviña do mundo da política, non tiña nin idea de política, no sentido de movimento político, asociacionismo, nese sentido. Política somos todos e está en todas partes, non? Pero quero dicir como tal. Entón, de repente aterrizas neste mundo, o bo é que creo que teño a sorte de traballar con alguén que leva moitos anos nese mundo, e o que nos aconsellou a todos os concelleiros foi deixadevos levar polos técnicos, que son os que tamén saben do tema, non? Efectivamente, no meu caso, teño unha técnica en concreto de cultura que eu creo que é moi boa nese sentido, é moi aberta. E eu creo que temos que deixarnos aconsellar e logo tamén temos que dar o noso punto de vista, non? Bueno, pois cando xa para non enrollarme, cando comezamos a falar de programación, efectivamente, falaba antes Paulo de que non hai un programa. Non hai e non o pode haber, porque cada ano non sabes exactamente que orzamento vas ter. E logo, inda que ti teñas moitas cousas na cabeza, pois polo que sexa, polos impedimentos xurídicos, económicos, etc., pois non é como na casa, quero facer isto, vou non facer. Non funciona así, eso sí que o aprendín. Entón, bueno, pois vas comezando a pensar que é o que se pode facer ou que non, o que te ofrecen ou que non. Aos técnicos e as técnicas moitas veces lle chegan miles de correos, non centos de correos, entón por iso moitas veces tampouco se contestan. Non só se dedican a programar, claro, subvencións, axudas, xente que chega, lle pregunta, é dicir, o tempo é limitado, o persoal é limitado, todo é limitado. Entón, partimos dunha situación de precariedade total. A danza en Ribadeo ten unha ventaxa. Temos unha vantaxe clara, que é que na Escola Municipal de Música e Danza de Ribadeo levamos moitos anos traballando neso. Entón, hai un interese xa. Hai un número de matrícula de alumnado de danza especificamente moi alto, pasa do 100, estamos falando dun concello de alrededor de 10.000 habitantes. E eu creo que esa é a base, é o fundamento. Traballar dende a educación, traballar dende pequenos. E, de feito, gustanos moito e funciona moi ben o traballo en xeral de calquera arte, non só de danza, teatro, música, dende pequenos. O que funciona sempre é o de pequenos e eu creo que vai ser o que vai dar os frutos, porque é o futuro, non? Entón, o feito de que teñamos xa unha trayectoria na Escola Municipal de Música e Danza e concretamente na danza, que sexa un éxito de matrícula como é, que haxa xente que este saindo daí, que se vai a estudiar fora, que vai ás universidades, desgraciadamente, se ten que estudiar as universidades fora, danza, e que vai a triunfar, e probablemente se teña que ir ao estranxeiro, ou polo menos fora do país, a bailar, non? E a danzar, e a expresar, e a estimularse, e a estimular o público.
Pero, bueno, é unha realidade, se desde o Concello, desde os concellos pequenos, podemos empezar a facer algo e na que se sexa esa pouquiña cousa, pois eu creo que é algo bo. Bueno, non me vou liar eu moito máis porque hai máis xente. Grazas, Pilar. Encantada. Sigo. Entón, o motor importante tamén da danza no voso caso ven dende a escola municipal, non? E despois tivo unha certa presencia na programación, pero tampouco tan extensa, non? Presenza na programación existiu sempre, pero non de maneira exhaustiva. Explícome. É dicir, sempre houbo algo, pero mellor non todos os anos, ou non moitas. Por exemplo, ano pasado coincidiu que, a parte da proposta que vos nos fixéchedes, bueno, por outro tema de programación, no que temos unha subvención do Ministerio, co programa Platea, pois tamén se incluía unha obra de danza. O sea, pero que o non ano é pasado- algo que é verdad que non é algo que prime na programación. O sea, o ano pasado, ademais desta de Platea, estivo el AJUT, non? Como proposta de cara a unha escena plural, non? Pero sí que, pois de algún xeito se duplicou, non? O que podería estar pasando e tal, pero vale. Quen lle apetece? Diego, ahora xa te... Creo que sí, ahora sí. Bueno, bo día a todos e a todas e grazas por convidar o Concello de Oleiros, a mí particularmente, para esta xornada. Estaba aí antes na butaca, estaba vendo outros compañeros programadores e estaba pensando que casi tiña que dar disculpas casi por ser programador cultural, porque me estaba sentindo con un poquinho de falta de empatía por parte de compañías, ¿no? Cando as compañías tamén reclamaban que tiñan esa falta de tempo para dedicarse realmente ao ámbito artístico, porque tiñan que encargarse dos aspectos da difusión, de todo o tema de oficina, da administración, etc. E o mismo pois ocurre no ámbito noso. Quero dicir, ben decía Paulo que, claro, Paulo decía que no seu capítulo 1 ele estaba como el solo, no capítulo 1 de Oleiros pois hai 1,5 porque a outra compañera que teño tamén ten unha contratación inestable no tempo, precaria, e iso ocurrirá en casi todos os concellos de pequenos e medianos de Galicia. Por outra parte, efectivamente, o 30% do tempo, do orzamento que se emplea en Oleiros pode dedicarse á programación de espectáculos, tanto de teatro, de danza, música, etc., pero o resto do tempo do día estamos con outras historias. Entonces, sí que especializarse e coñecer realmente moi moi detenidamente ese ámbito da danza é complicado. Cando recibimos a visita de Isabela e de Caterina para ofrecernos ese proxecto baixo o nome de Escena Plural para acompañar e axudar na difusión dun espectáculo de danza dos que tiñamos programados, pois foi un poquinho como abrir esa luz, non? Porque, bueno, polo descoñecemento, pola falta de actualización nese sector tan cambiante, sí que nos parecía superinteresante, non? Nos detectábamos esa carencia. Nos poucos espectáculos que tiñamos programados sí que realmente a afluencia de público non era moita. Algo estaba fallando porque incluso detectábamos que o propio alumnado da Escola Municipal de Danza non estaba asistindo a eses espectáculos. Aí fallaba algo. Igual, facendo autocrítica, sí que un poquinho de falta de comunicación, a mellor, entre esa escola, entre o propio Concello, sí que era importante esa labor que non estábamos a realizar, pois que fora suplida nese caso por vos, pola vosa presencia, claro. Aquí mesmo nesta cidade, na Coruña, pasa un pouco mesmo, non? Está o Conservatorio de Danza da Deputación, precisamente, e pasa eso, non? E ademais o Teatro de Danza Rosalía de Castro, non? Está a 2 rúas, quero dicir, o sea, se tarda como 2 minutos e medio en ir da porta do Conservatorio á porta do Teatro Rosalía, e ese tránsito se dá moi poucas veces, non? E tamén é un pouco a pregunta, non? Que pasa? O sea, como é posible que alguén que nos pasamos, non? Tantas anos ano tras ano indo a bailar, non? A unha sala, como non damos ese paso ao teatro, non? E moitas veces pois eso, investir un pouco nesa comunicación de corta distancia, non? Para realmente ir invitando, porque moitas veces non é tan claro o percorrido que dende fora pode parecer tan natural, non? Pero non se dá sempre, pasa, creo, en moitos lugares, non só en Oleiros, non? É
que parece que é un camiño moi intuitivo, pero ás veces non se dá, non solamente no caso da danza. Nós temos o auditorio pequeno onde programamos música, incluso está na parte de abaixo da Escola Municipal de Música. Incluso estando un concerto no propio auditorio, o alumnado de música, incluso os profesores non paran e non entran no auditorio, e iso se pode estender a todas as disciplinas, claro. Santi ou Olga? Non sei se sí, está encendido. Bo día, moitas gracias por convidarme a participar nestas xornadas que considero que efectivamente non só son importantes, sino casi imprescindibles, porque además é certo que o mundo da danza se atopa por na situación que aquí podemos ver. Un pouco comentar que o Teatro Principal de Ourense xa é un pouco a peculiaridade da propia cidade e os propios cambios que están tendo lugar dende o momento en que se abriu de novo no ano 92 e era o único centro cultural, o único teatro da cidade, da terceira cidade de Galicia, e que, bueno, eso supuxo o que comenzase de novo o público a ir ao teatro e actividades culturais, porque ata ese momento é certo que a xente que iba a actividades sea teatro, fose danza ou música, era cando viaxaba e saía da propia cidade de Ourense, ou ben vindo a Coruño ou a Vigo, que eran os centros máis de referencia, ou a outras cidades xa dentro do Estado. Eso nos levou un pouco tamén a que a programación se diversificase, se tratase de atender a todas as partes, música, danza, cine, teatro e demais, pero ben é certo que sempre hai campos que priman por distintas actividades, por distinta presencia dentro da programación. Despois de moitos anos e de empezar a participar e formar parte de distintas redes e abrirse a programación e aumentarse o orzamento, pois despois abriu un novo espacio como foi o auditorio, que neste momento un pouco máis a programación de danza se estaba a levar, aínda que sempre tuvo presencia dentro da programación do Teatro Principal, pero onde máis se programaba danza, ciclos de danza, así como de teatro infantil, era no auditorio, o que levou tamén a que dentro do teatro, un pouco como comentan os meus compañeiros, que tamén nos toca a función de facer de todo, de saber de todo, e iso é prácticamente imposible, porque somos humanos e temos máis vida, ademais do traballo. De dicir, eu non podo ir ao 100% dedicarme nin ao teatro, nin á ópera, nin á clásica, nin á contemporánea, nin á danza dentro de todos os campos, nin tampouco dentro do teatro, ademais dos orzamentos que temos. Neste caso, se deu a situación de que neste momento o Teatro Principal volve ser o único centro cultural, o sea, o único teatro que volve a estar aberto en Ourense, na cidade de Ourense, e sin que haxa un atisbo de que se poña a funcionar de novo o auditorio, o que vai a implicar que efectivamente haxa que retomar campos que nese momento se estaban cubrindo ali, pero que haberá que outra vez potencialos máis dentro do Teatro Principal. Como vos comento, si se está a programar danza, si están a participar as escolas de danza que se exercede sempre o teatro, pero si é certo que noto, non só na danza, sino no teatro, como tú comentabas antes, que logo non hai ese fluxo de que eses alumnos cos que se preparan as poucas veces que se programaba danza para que viñesen e demais, que sigan vindo ao teatro, que se cree un público. Efectivamente, cando vos estuvemos falando contigo e tua compañeira, vimos aí unha liña de traballo moi importante e que posiblemente traballando conxuntamente co auditorio se pudese reforzar, porque é certo que está moito máis presente o mundo do teatro e outros campos, entonces é unha vía para empezar xa a facer forza. En ese momento nos atopamos con este ano se pecha un centro e o Teatro Principal se reduce o presuposto que temos, o cual nos leva que todo o tempo, ademais da falta de persoal, pois habrá que traballar conxuntamente para poder sacar adiante ese proxecto, pero si é certo que posiblemente terá que ir máis despacio, porque considero que tampouco crear expectativas que logo non se poden cumplir ou traballos que non se poden facer avanzando moito e ter que retroceder, que tampouco é convinte. Entonces, por exemplo, a presencia da danza en 2020 no voso teatro, cal foi a presencia?
E cantas funcións houbo, quero dicir? Pois, aproximadamente, posiblemente houvese como 10 funcións de danza. No teu teatro. Exactamente, no teatro principal. E a través de que redes? Esta tamén é unha segunda pregunta un pouco para todas. É dicir, que redes usades, digamos, de programación, non? Antes comentábamos algunhas, hai outras estatais. Estas 10 funcións son de contratación propia ou... Pois a verdade é que ha sido de programación propia porque efectivamente si é certo que hai unha programación a través da Rede Galega, pero neste momento o orzamento, bueno, un pouco falábamos de que tampouco é demasiado elevado porque está sen actualizar dende fai anos e de feito hai continuamente unha protesta que tanto dende Vigo como dende o Teatro Principal do Ourense se está a facer, que hai 2 espacios dentro da mesma cidade con unha diferencia de orzamento enorme, como o auditorio e o teatro dentro dunha mesma rede, que, bueno, que tamén, claro, che leva que teñas que reducir a programación, o sea, se os orzamentos son moi baixos, pois claro, tamén te tens que adaptar a eles. Si se está programando a través do proxecto Platea, pois danza a través do Ministerio, porque si están facendo unha aposta bastante forte por o tema da danza, pero, bueno, a maioría, dende logo, é programación do teatro, non que veña a través de rede. Caterina, no caso de Oleiros utilizamos principalmente para programar danza o que a GADIC, a Rede Galega de Teatros, está o Concello de Oleiros na Rede Galega de Teatros Auditorios, e logo temos programación propia, vale, ao longo do ano, que principalmente para programar danza en rúa, non? Dentro desa liña que comentaba antes Ruth, que moitos concellos pois fixeron esa liña de sacar a danza contemporánea a rúa en forma de festival, no? Que é o que estamos facendo agora no verán. Bueno, se queres contestar esta mini pregunta previa e xa lle deixamos a Sandra. Nada, era por non copar. En Ribadeo temos tamén, como en Oleiros, programación propia e logo tamén a través de redes como a GADIC, Platea, o Ministerio. O de Platea foi unha aposta recente, pero que nos está a servir, pois, por exemplo, eso para reforzar a danza. Bueno, pois chegan as propostas de diversas maneiras, dende os artistas, digamos, máis locais ou emerxentes que veñen directamente, ata compañías máis ou menos pequenas, con máis ou menos rede comercial, e logo isto, pois a través de programas xa, digamos, máis institucionalizados. E logo estades vos, que estades facendo un gran traballo. Hola, sí. Nos actualmente só estamos dentro da rede da Diputación, que, por certo, bueno, quería empezar primeiro dando as grazas á Diputación por impulsar todo este proxecto que levaron adiante Catarina e Isabela e que me parece fundamental e un pouco pon o foco da atención pois no que son as vontades, non? Porque todos temos precariedade nos traballos, apareceron cantidade de problemas, pero sempre que hai vontade, que aparece algunha persoa que vai levando as cousas para adiante, pois as circunstancias van saindo e vamos intentando sacar para adiante pois todas as problemáticas e as cousas máis queremos atender a todos os aspectos o mellor e intentamos polo menos facelo o mellor que podemos e nos deixan. Nós somos un concello moi pequeno, apenas 6.000 habitantes, e con 165 núcleos de poboación, moi dispersos, son 100 km cuadrados, o cal, bueno, pues dá un pouco a idea de que somos unha formiga no medio de grandes presupostos ou de grandes cidades. E o que si levamos desde sempre, polo menos eu intento programar cousas para todos os públicos, atendendo un pouco ao orzamento que temos tan reducido que non, pues, danos por o que nos dá realmente. Entón, basicamente, co apoio da Diputación e un pouco de programación propia, pero, bueno, pouco máis podemos facer. Si que voto en falta, ao mellor, un apoio máis potente da Xunta, no sentido de que, pois, concellos que non estamos nin na rede, nin estamos tampouco dentro de Cultura no Camiño, que quedamos alleos a todas esas circunstancias, que non podamos acceder a ningunha axuda. A mí me parece un pouco pois que debería ser un foco de atención o que deberían atendernos.
bueno, por ir empezando Sí, a sí, soltar así é un verdade. poquinho. E a presencia da danza o ano pasado, no caso de Outes, cal foi a presencia da danza? Pois en total tivemos 4 espectáculos. 4 espectáculos, non? Para ser unha localidade pequena. Nos programamos solo de setembro a decembro, todos os sábados, facemos algún doblete domingo, alrededor de 24 funcións, máis ou menos. Despois, puntualmente, algunha outra cousa ao longo do ano, pero, bueno, ese é o que lle chamamos o outono teatral, que levamos 25 anos xa, e a programación son durante eses 3 meses de inverno, outono e inverno. Como na mesa anterior, isto está aberto sempre, non? Esta fronteira, é dicir, no momento que alguén queira comentar algo, por favor que levante a man e seguimos tanto aos que están aquí ou ao xeral. Baixo o voso punto de vista de levar tantos anos detrás dun organismo, non? De exhibición, cal pensades que foi o porqué de que non houvese de que non se programe tanta danza, non? E históricamente me refiro, é dicir, ten que ver só co tema dos recursos económicos, de que se viron a baixa e non hai suficiente, non? Para programar todo, ten que ver coa cuestión dos públicos, ten que ver coa non especialización ou non coñecemento, ten que ver con que a comunidade de danza non se visibiliza o suficiente, entón non temos acceso ao que les fan. Quero dicir, que pensades que foi un pouco históricamente ou no presente o que fai que a danza estivese retirada? Eu penso que foi un poquinho por todos os factores, non por un factor único, sino por varios. Bueno, pola cantidade de formación que ten cada un do que traballa en cultura, non? Que isto sí que foi un tema que se debatiu moito tamén, moitas reunións, moitas xuntanzas, e que se sigue falando sobre elo. A distinta formación, a preparación dos que estamos no aspecto da programación. Supoño que históricamente, politicamente tamén o que se quería era que aos espectáculos fora un número grande de espectadores. Entonces inicialmente a danza é posible que non os levara, entonces eso sí que xeneraba pescadilla que se mordía a cola. Pois se non hai público non vamos a programar tanta danza como se querría inicialmente. Sí que a danza contemporánea o mellor foi perdendo forza, e sí que a danza era máis entendida como danza popular, danza tradicional, que sí que tiña moita cabida en casi todos os concellos, tanto en escenarios como no exterior. E bueno, e logo a falta o problema de captación de público, claro, ese problema de non saber canalizar esa difusión, esa oferta de espectáculos de danza. Pero vamos, que non creo que sea por culpa dun único factor. Sí, sen dúbida, son por moitos frentes, non? Queres comentar algo, Pilar? Pensei en que querías, digo. Bueno, creo que vou ser un pouco usada falando desto. Primeiro, porque non levo tantos anos, levo 2. Segundo, porque son profana no tema, non? Pero, bueno, ata onde eu alcanzo, correxídeme, porque me podedes correxir, seguro. Creo que hai causas intrínsecas á propia disciplina, non? Se non estou moi mal informada, creo que a danza no noso país vai como 2 séculos por detrás de outros, non? De Francia, bueno, xa digamos de Rusia. Creo que decir que vamos xa históricamente un pouco detrás, non? Logo, a presenza nos medios de comunicación. Se non estás, non existes. Canto está a danza nos medios de comunicación? Hai xornalistas especializados nese tema. Falan deso, e logo, pois, a sociedade, claro, non estamos educados na danza. Bueno, afortunadamente as novas xeracións xa vai de outra maneira, un pouquiño mellor, pero... E a pregunta tamén un pouco en hilo ao que ti dis, son os teatros ou as programacións públicas responsables tamén desa vínculo coa educación ou non, sabes? É dicir, detectamos que hai un vacío, nos poñemos a facer algo, nos toca nos facer algo ou non? É un pouco como... Creo que está claro que a resposta é sí, non? Temos que facer algo, pero temos que facer algo en conxunto, é dicir, este é un traballo en equipo. Ningún concello solo, ninguna administración única solo pode loitar contra algo que non é de agora ou de hai un ano. Eu creo que aí temos que poñer todos un pouco da nosa parte, na medida na que podamos.
cada concello máis pequeno, máis grande, pois na medida que poida. Pero sí, claro, non sei se contestei ou se... Sí, sen dúbida, sí. É unha pregunta en aberto tamén, así, sen... Santi. A mí me parece fundamental que se creen estrategias de traballo conxunto coas compañías para poder explicar as pezas ou que haxa un traballo que vaya máis al lado que a programación e punto, e exhibición, non? Que haxa eso, estrategias de investigación, desenvolvendo residencias no propio espacio, etc. Nós, por exemplo, fai anos tivéramos unha residencia cunha compañía de teatro e desde fai 2 que chegou a nova corporación municipal e lle propuxen a posibilidade de abrir o teatro para que as compañías estivesen traballando e foron acolleron moi ben toda esta iniciativa e eles, agora mesmo acaba de estar excéntricas, pero estamos abertos a que haxa colaboracións co teatro e eu creo que como sector cultural, como programador, me enche de satisfacción ver que ese espacio está para algo, que non está baldeiro e pechado, sino que está para ofrecelo ás compañías e que as compañías veñan. Tamén pensando un pouco neso que apuntábamos na mesa anterior, non? Do contexto un pouco coa comunidade artística local máis próxima, non? Todos vos, nos vosos espazos, hai artistas cerca de vos vivindo, non? Ou próximos, non? Eu pregunto ou lanzo así sobre a mesa se non será aí nese diálogo un pouco entre veciños, non? Para superar o tema da danza, non? Se non se tería como que facer un traballo, pois por exemplo en Ourense, non? Coa de ourensanas bailarinas que temos hoxe aquí, por exemplo. Digo que hai bastante xente como de Ourense, non? Se o traballo non está máis nese achegamento, non? A comunidade que realmente máis sabe de danza, non? Da vosa cidade para traballar en conxunto ou no propio Oleiros tamén, non? O sea, como nesa cuestión de sumar, sabes, enerxía, non? Para a danza. Non sei como vos relacionades un pouco coas comunidades artísticas máis próximas aos vosos espazos. Un dos problemas que temos é a posibilidade, por exemplo, de residencias que moitos compañeiros comentan dentro do momento en que a única sala, o único espacio. O mesmo que no seu día solicitaron tamén residencias, compañías de teatro e demais, se se fai difícil poder facelo. É moi importante, sobre todo, o levar a cabo por esta posta en común dentro do momento en que os temas artísticos están fora do sistema educativo. Dentro dos proxectos educativos, neste momento, a danza, a música, o teatro apenas teñen visibilidade, e dentro deles, pois, quizás o mellor o teatro teña máis visibilidade, pero os outros non. Entón, dentro do momento en que educación e cultura non está unida, é moi difícil crear públicos. Despois, a veces, se en algún centro ou en algunha liña de estudio está presente cualquier disciplina artística, tamén é certo que sempre se chega á parte clásica, como dentro da pintura ou da arquitectura ou da escultura. É moi difícil chegar ao contemporáneo, co cual, cando moita xente ven a ver danza, pois moitas veces lle costa máis entrar en danza contemporánea. Bueno, eso se nota, co cual creo que efectivamente hai que facer unha educación, un chegar a esos grupos e chegar a unha reunión entre as partes implicadas dentro da mesma cidade, artistas, escolas de danza e demais. Pero, bueno, creo que este proxecto que vos nos presentastedes no seu día é moi importante para empezar a arrancar de aí, a sair de aí, e, sobre todo, xuntando forzas e ver tamén a posibilidade de que haxa un apoio económico para que continúen e para que podan ter unha forza. Últimamente tamén penso, que a cuestión de que é menos accesible a danza contemporánea é un pouco mito, non? Porque creo que non. Creo que as propostas de hoxe en día, as que se está facendo hoxe, hai unha vontade enorme, sabes, de falar co outro, de unha maneira, o sea, de múltiples maneiras. O sea, realmente penso que sí que, o sea, que hai moito público chamado a esas pezas e que se está... Un momento, apunto unha nota.
que sí que está respondendo sen ningún tipo de pedagogización previa, sabes, con esta cuestión de primeiro teñen que aprender os códigos para entender e disfrutar. Eu penso que non. Eu penso que cada vez máis a xente xa ten moito mundo. Con isto quero decir moito mundo propio e universo propio como para chegarse a unha obra de arte e viaxar con ela, non? Entón eu creo que é momento tamén de superar un pouco, persoalmente, o digo, superar un pouco ese mito, non? De que a danza contemporánea non se entende porque que non é así, baixo o meu punto de vista. É verdade que a non normalización de ver unha obra de arte, non? O sea, non estar afeito a ver unha obra de arte pode de primeiras ter un certo percorrido, non? Pero bueno, creo que temos moitos exemplos todos nas cabezas, non? De xente que se achega ao teatro por primeira vez e nunca máis sae, non? Porque quedou un pouco abraiado, non? Quero pensar máis nesa, ou penso que estamos máis cerca desa liña que Sí, Diego. ao contrario, non, Caterina? Creo que hai que romper ese tabú, creo que xa está desfasado, non? De que certas linguaxes da danza contemporánea que son de difícil digestión, non? Que o público non é capaz de digerilo. O que diste pode ser que inicialmente pois non entendas o principio, pero sí que te vai quedando aí algo. O sea, non hai que entender todo. Quer dicir, eu creo que tendo certa sensibilidade te podes quedar, pois cada un se quedará con algunha cousa, pero non tes por que entender completamente toda a linguaxe, e creo que ese tabú está superado, xa. Paulo levantou a man aquí. Queres comentar algo? Sí, vou a recuperar a pregunta polo streaming, porque senón non se escoita. Seguramente algún de vos non escoite, vale? Despois o que Paula pregunta é cal é o canle administrativo, digamos, que soporte administrativo hai para levar adiante unha residencia artística no caso do Concello de Outes, non? E se hai un retorno tamén económico, non? Para o propio teatro. Sí. Como se regula? Sí. Ui, entramos nun tema. É un deles, sí. É un convenio así con nada, así, un convenio así entre a alcaldía e a compañía, e a contraprestación normal, a contraprestación é unha función, dúas funcións para o público de Outes. Non. Se xestiona como se xestionaría unha función, non? Un contrato privado, entendo? O sea, privado, me refiro, un contrato único, non? Sen concorrencia, sen convocatoria, e que, bueno, como se fai, non? Que de repente faz unha función, este modelo existe moitas veces, non? Que coa función, pois, faz certos días de residencia previos nos que poder pois usar moitas veces o aparato técnico, non? Que non tes na túa aula, tal, e iso sí que é un modelo que supoño que é o que vos estades contraprestación de que, bueno, nas redes ou un pouco vender a imaxe de este teatro están agora mesmo esta compañía e, bueno, vende políticamente, bueno, pues, rendible. Eso é importante, quero decir, xa está, o sea, o investimento que está desfacendo, xa dende o momento en que se comunica, xa é un investimento que está válido, non sei como dicilo, non? Que non precisan nada máis, simplemente con poder dicir que ese artista está no teatro xa é suficiente, non? Sí, depende da normativa, isto falamos moito nesta mesma cidade, non? Que antes comentabas co Centro Ágora, non? Pero o tema das residencias artísticas aquí na cidade se leva uns tempo falando e como que non se avanza, non, nel, porque non é tan fácil administrativamente de ter cauce. Pero existen maneiras e formas, o sea, se fan... Bueno... Sí.
De eso seguro falamos moito tamén mañán pola mañán na cuestión de innovación xurídica, non? De como tamén a diferencia, non, entre non estás facendo nada ilegal, o sea, non é ilegal facer a residencia, non está contemplado como tal co seu nome concreto nun contrato de residencia, pero tampouco é ilegal. Entón, ese campo a explorar é interesante, non? Para cando todavía non existe un marco concreto, poder levar a termo. Sí, bueno, pero a vida mesma, non? Pero eso é. Xian, queres comentar algo ti tamén? Non sei se hai alguén máis, despois. Javier. Pilar. Sí. No me refería, creo que me expliquei mal, non me refiro a que sea rara e mala de entender. Non quise dar esa idea, sino que si tuvésemos dentro do sistema educativo a danza, a música e o teatro como algo normal, que sería moito máis fácil se educación e cultura fosen da mesma man. En absoluto, de feito, a miña especialidade é moderno e contemporáneo, quero dicir que en absoluto vexo raro. Non é iso que eu quería dicir, senón que hai cousas que teñen que ir, que deben ir unidas, que sea algo normal, o mesmo que ir ao cine ou outra veces para xente máis normal, a veces cando unha persoa non está metida dentro dese campo, lle pode ser máis difícil, e que si unindo os campos é máis fácil sair e traballar conxuntamente. Vale, vamos a recoller dúas intervencións do público. Primeiro creo que Manu, que levantou a man. Sí, sí, total. Escoitáchedes, máis ou menos, o que no caso de Solo 2 de Ourense, non, pois sí que se fai co apoio tanto da Concellería de Cultura como da Concellería de Educación, non, que tamén é posible, non, se vemos que realmente aí hai algo por abordar, igual non o temos que facer soas dende Cultura, senón apoiarnos no resto de mans, non, que existen nun organismo público. Por aquí había outra intervención despois de Javier, ou Javier primeiro, despois sí, primeiro Javier.
Había unha pregunta máis por aí, vamos a recoller varias. Total. Queda moi pouco tempo. Penso facer como unha última pregunta. Só unha pequena resposta. A ver, bueno, un pouco respondendo ás últimas intervencións. Sí, en educación hai xente que vai aos institutos e traballa, eu que son profesora, vexo, pero cantos institutos fan esa actividade, e esa actividade é unha actividade extraescolar. Está dentro do instituto ou do cole, actividade de danza, de que maneira, dentro de que é o profesor de educación física ou de música, está a danza presente como tal. O sea, eu creo que hai un déficit, bueno, non creo, estou segura de que hai un déficit, eso por un lado. Entón, eu creo que iba nese sentido. E logo antes, contestando a Xian, sí, non sei se me expliquei ben, non é unha percepción de que vexo que a danza todavía está. Non. Quero dicir que hai causas intrínsecas e extrínsecas á propia disciplina, e unha delas podería ser esa. Pero non digo que hoxe en día non estemos ao nivel de outros países, ni moito menos, de feito exportannos. Só hai que ir a ver o que pasa na Ópera de París, o que pasa, é dicir, estamos aí. Non é ese o tema é a sociedade, compramos ese produto. Non é algo que a mí me preocupe especialmente. Ademais, nese caso, digamos que somos privilexiados porque o público témolo. Noso público témolo. Bueno, fixeron unha labor moi importante traballando coa rapazada, pero o público témolo. O sea, veñen a ver a danza. Non é ese o problema. Senón,
en xeral a sociedade está presente na sociedade a danza, é dicir, aparece, por iso decía dos medios de comunicación, aparece ao mesmo nivel que o teatro, de verdade, sí. E hai críticos de danza igual que críticos teatrais. Eu creo que, o sea, o punto de vista de Javier, o que quere poñer sobre a mesa é que está estando, quero dicir que no TikTok, na maneira de relacionarse, na perda tamén de discurso textual a favor de outro tipo de discurso, na capa máis nova da xeración sí que está acontecendo, non? O sea, está pasando. É dicir, é como non a danza institucionalizada de espectáculo ou de, senón o corpo en sí mesmo, non? Na súa expansión, non? Creo que se refire máis a esa visión como dende fora, de decir, eso é danza, eso está pasando, non? Máis nesa... Totalmente de acordo, claro. Quero lanzar unha última pregunta a responder por vos aquí, unha resposta moi corta, porque temos que pasar ao seguinte, que sería, pensando un pouco en canto corpo hai no voso programa, canta danza hai nos vosos programas hoxe en día, e proxectando cara aos vindeiros 5 anos, é dicir, en 2025, canto porcentaxe creedes que haberá? O mesmo que hoxe? Haberá máis? Incrementaredes máis danza da que hoxe podedes acoller? Haberá menos? Quero dicir, se agora puidesedes facer unha hipótese, non, de futuro de 5 anos, pensades que vai ir en aumento a presencia da danza nos vosos espazos? Eu creo que sí. Que vai, é o que decides, que normalmente a presencia tamén dentro dos medios de comunicación cada vez é maior. Nos espacios eu creo que tamén se está apostando e traballando bastante. O mellor non na mesma liña ou na mesma velocidade que quixésemos todos, por distintas circunstancias, pero si se ve no día a día e efectivamente hai un público xoven que está indo moito a danza. Eu creo que sí, que a danza que avanza. No caso do Oleiros, eso esperemos, o sea, eso vai, claro, nos sí que nos últimos anos aumentamos sobre todo o que son as intervencións de danza en exterior, sí que temos poquinha presencia de momento en interior, pero pensamos que nos vindeiros anos deseso que se esa, claro, que vaya para mellor. A danza e outras artes tamén, non só a danza, sino moitas outras artes que vai en incremento, pois con todo, con novas propostas tamén polas administracións, con novos avances na nosa administración para poder achegar a axudas e máis colaboracións tamén. Eu penso que isto xa é un acicate bastante potente que visibilicedes este sector, que traiades hoxe aquí e que sigades loitando, porque eu penso que o que decía antes, o importante son as persoas que van bandeirando as circunstancias e iso é o que vai a determinar seguramente no futuro pois que todo isto vai a máis para diante. Claro que sí, tamén é que seguindo un pouco a liña que decía o meu compañeiro, é que tamén valorar moito que vaiades, que fagades o traballo de campo, de ir, de traballar coas persoas que poden programar ou que poden incentivar, e logo, bueno, ao final o problema é o de sempre, non? Os cartos, basicamente, sempre o mesmo para todo. Todo depende sempre deso, porque non é só programar, é o que supón pois que un concello, bueno, as casuísticas de cada concello, pois que teñas ou non teñas linolio, que teñas ou non teñas piano, que teñas persoal que poda atendelo, que teñas que contratar todo a tocateja, que se poda, porque logo está a base legal, claro, que o interventor ou interventora sexa máis ou menos permisivo. Home, para facer un espectáculo de danza espero que non haxa interventor que diga que non. Como? Que espero que para facer un espectáculo de danza non haxa interventor que diga que non. Calquera cousa que intentes facer, non un espectáculo de danza. Xa te entendo. Era unha broma, claro, por suposto. Bueno, a cuestión... A segunda pregunta que non vamos a facer, pero que nos quede nas mentes, é cos mesmos recursos e con mesmo hoxe que temos, habería máis incremento de danza? Esa é a pregunta o que nos queremos empuxar, non? O sea, que non é tanto agardar a que haxa máis cartos, senón cos que temos, canto porcentaxe estamos dando a unha cousa e a outra, se iso é equilibrado, se é ético ou non, se un pouco ese tema, non? Nos dende cara a unha escena plural é un proxecto que en 2020 estivo, que me esquecín antes de comentalo, non? Apoiado pola Axencia Galega das Industrias Culturais como programa piloto, é dicir, como vedes, isto que estamos falando podería estar acontecendo en todos os teatros, non? A un nivel incluso
instrumentalizado dende Agadic se fose ou dende proxectos independentes como o noso. Por agora este é o que temos, agora como de caso de estudo. Intentaremos que haxa unha continuidade en 2021, eso estamos traballando con Agadic para conseguilo, non? E poder pois ir tamén animando como a vos pois a distintos teatros tamén para que se veñan a sumar a algo que penso que é o futuro, a verdade, incorporar esta clase de comunidade artística nos teatros, non? Moitas grazas por estar aquí, sempre quedan moitas cousas en riba da mesa, pero bueno, nos queda un pouco de xornadas todavía para seguir. Creo que pasamos directamente, non? Para o seguinte